Ola, boas, eu son Dani, son investigador no proxecto NOS e traballo no equipo de voz, no que desenvolvemos ferramentas para a síntese e para o recoñecemento da fala. Desde o 31 de marzo ata o vindeiro día 10 de abril, o xoves desta semana, está en marcha o Validatón, que é unha competición que organizamos en conxunto co Instituto da Lingua Galega e a través da que pretendemos recoller datos orais en galego para con eles adestrarmos os nosos modelos de recoñecemento da fala e mellorar a maneira na que as máquinas entenden a nosa lingua. Ola, eu son Elisa, son a directora do INGA e tamén unha das investigadoras principais do proxecto NOS. O Validatón é unha competición aberta a todo o alumnado de Filoloxía, que ten dúas fases. Unha fase en liña, que está aberta agora mesmo, a que te podes apuntar en calquera momento que queiras, e outra fase presencial, que se celebrará o 10 de abril, ás 4 da tarde, aquí, no Instituto da Lingua Galega. Ademais, vai haber premios. 3 premios de 50 euros e un premio de 75 euros. Podes te inscribir tanto no formulario online, que está na descripción do vídeo, como na bio de Instagram. Esta recollida de datos realizarase mediante a plataforma Common Voice, que é un proxecto aberto e colaborativo pensado para este tipo de tarefas con linguas minorizadas. Os datos recollidos son completamente anónimos. Para adestrar ben as máquinas no recoñecemento da voz en galego, precísase o maior número de falantes diferentes posible, con distintas voces, xéneros, idades, acentos e variedades. Por iso precisamos a túa axuda, porque cada voz diferente conta. Durante a fase online, que estará aberta desde o 31 de marzo ata as 12 do 10 de abril, terás que gravarte lendo frases da plataforma e validar frases lidas. É facilísimo. Para a fase presencial, deberás acudir aquí ao ILGA o día 10 de abril ás 4 da tarde. Esta fase consistirá na creación de frases para incluir na plataforma de Common Voice, que despois serán lidas e validadas. Pero non só poñeremos a proba a túa creatividade, tamén compartiremos unha boa merendola e celebraremos a entrega de premios. É necesario que esteas presente para recoller o teu premio. Vai ser divertido, Anímate e colabora connosco.